recentemente estreado hai dous meses e dunha maneira tan sensacional abriu as súas portas nun día magnífico no climatolóxico e vamos a proceder xa do trofeo primeiro clasificado en cada unha das 4 modalidades, das 4 clases. Na clase crucero, o mellor aquí en Cabo de Cruz foi o barco pertence ao Clube Náutico de Rianxo, o Argos de Santiago Vecino. Entrega este premio Javier Ruiz de Cortázar, presidente do Náutico de Porto Novo. El Fajardo, presidente do Náutico de Cabo de Cruz,